Pensamos que os partidos políticos son os únicos culpables da sociedade que temos. Por iso no resumo dicía que non. Responsables somos, sen dúbida, todos, partidos políticos, os movementos de base, o sindicalismo, é dicir, entre todos e todas, estamos asumindo un rol que compre deixar de asumir. Os mecanismos de domesticación está claro que existen. Sen dúbida, moitos de aquí estaremos hipotecados, ou teremos créditos, ou teremos unha vida laboral imposible de conciliar coa familia, etc., etc. Acusamos a clase política precisamente de facer o que fan. Nós temos que liberar a política, en certo modo, de un paradoxo dos políticos, e recuperarla para nós. O partido clásico, desde o meu punto de vista, necesita sufrir unha transformación interna bastante grande para poder sair despois á rúa. Sen esa transformación interna, pois non será posible case nada. Non sei se coñecedes unha pasase de un espectáculo de Lucías, un grupo argentino, onde nunha entrega de premios un médico, cando vai a dar as rituais palabras de agradecemento, dixe ao público da seguinte xeito, dicindo porque o sistema controla todos os nosos pasos, porque o sistema controla todos os nosos movimentos. Os presentadores sorprendidos xíranse para ele e dicen, pero de que fala isto? E o Tío Sánchez da boca dice, do sistema nervioso. Bueno, quero empezar así porque si algo falta, creo eu, nas rodas de rebeldía, sobre todo rebelde, ese humor, e me parece que é unha cuestión que temos que reivindicar. Sobra trascendencia nos militantes que componemos as esquerdas alternativas, e iso a veces leva aparellado unha certa incapacidade para entender as nosas propias limitacións. Creo que non sería malo chegar a concluir dunha vez por todas que somos pouca cousa, que temos pouca forza, que somos menos dos que deberamos ser. E iso nos debería levar a ser máis modestos e realistas nas nosas apreciacións. E, por certo, creo tamén ser máis modestos e realistas a hora de criticar as persoas coas que discrepamos dentro, digamos, en que ser un sexo amplio dentro do mesmo. E creo que o pensamento conservador tamén vive na suposta esquerda da esquerda. E cal é ese pensamento conservador? Pois aquel que procura revivir recurrentemente a reiteración das ortodoxias e das cómodas profecías. E aquí me viría a cabeza unha destas unha formación de educación infantil, aquello de bendita sea tu pureza e eternamente lo sea, que parecen decir tamén estes outros dogmáticos que desde un punto de vista se resisten unha e outra vez a aceptar o esgotamento de determinadas opcións que desde un punto de vista están esgotadas, e tampouco pasa nada por eso. Hai que aprofundar no camiño aberto pola experiencia altermundialista, nacida, e iso é importante non esquecelo, de dúas cousas, da rebeldía e da incerteza. Casi reivindicaría máis este segundo aspecto. Esa incerteza provocada pola demolición de varios muros, non só de Berlín, sino o resquebrasamento de unha serie de muros ideolóxicos que, afortunadamente, desde o meu punto de vista, explotaron tamén cando, digamos, os regímenes do chamado socialismo real vinieron a eso. E eu creo que nesa rota, digamos, non teño dúbidas que habería que ir, transitar por estes camiños abertos polo altermundialismo. Tamén diría que hai pouco tempo que se abriron, por lo tanto, hai que darle, digamos, máis espacio e máis tempo para que eso siga medrando, e, en todo caso, buscando, eso sí, unha nova cultura política e para de democracia, de transparencia, de participación, e, finalmente, diría, con dous requisitos. O sea, transitar por esa senda con dous requisitos. Primeiro, non ter medo a andar espidos, e, por lo tanto, ousando rachar corsés ideolóxicos, que boa falta fai, e tamén andando a modo es empresas. E aquí diría, fuxindo de dous riscos tamén moi evidentes, que son o fume e os oportunismos. A pesar de que se siguen considerando os partidos políticos como importantes para a democracia, existe, con todo, unha crecente desafección política que afecta a institucións diversas, dentro do Parlamento, dos gobernos, pero tamén, en particular, cara aos propios partidos políticos e, ademais, aos políticos. Considéraselles como actores
que non facilitan a participación dos cidadáns e que a súa organización presenta un déficit de democracia interna. Acúsaselles de falta de transparencia e de non rendir contas aos elegidos. O principal problema de deslegitimación é que se lles vincula á corrupción. Os partidos políticos poderían recuperar esa legitimidade que está en cuestión e seguir desempeñando estas funcións de intermediación se transforman a súa estrutura organizativa, a convirten máis participativa, máis transparente e democrática, e erradican, ou son capaces de erradicar as malas prácticas que, por outro lado, por outra banda, atribúen casi sempre en exclusiva a outras institucións e outros organismos, outras organizacións. A coincidencia da volta da rebeldía co aniversario do nacemento de Castelao non deixa de ter unha carga simbólica necesaria, pero a hora de buscar referentes clásicos estou convencido que unha relectura crítica do estado da revolución, por exemplo, ou do izquierdismo, a enfermedade infantil do comunismo nos axudaría máis nunha etapa de cambio e de zozobra como a que vive a esquerda neste momento. Antes de nada me gustaría aclarar varias cuestións. Primeiro, eu son dos que non sinto frustración pola acción do goberno do bipartito porque non esperaba moito dele. Home, algo máis sí, pero non esperaba moito dele. Segundo, tampouco me sinto traicionado por ninguén porque teño unha visión complexa dos acontecimentos sociales, quizás por a miña achega á filosofía da praxis e, polo tanto, non vexo as batallas sociales entre vos e malos. Por lo tanto, non me sinto tampouco traicionado por ninguén. Terceiro, creo que a esquerda social debe adquirir dimensión política sen sentirse órfano nin preocuparse máis do necesario na construción dunha nova forza política electoral. E cuarto, abordar a reconstrucción da esquerda desde a óptica de se a xente debe quedar ou marcharse do BNG ou quedar marcharse do PSOE ou marchar ou quedarse de Esquerda Unida me parece a día de hoxe irrelevante. Creo que eso non é o tema. Entón, cal é o tema? Eu creo que a nos debería ocuparnos construir a esquerda alternativa, polo tanto a soberanista, porque hoxe non existe. Existe a dereita, existe a socialdemocracia e mesmo existe o nacionalismo. O que non existe é a esquerda soberanista alternativa. Galicia contaba na década dos 90 cunha forte central sindical independiente, a CSTG, que foi entregada nun acto de supervivencia política. Creo que despois deso non é de extrañar a instrumentalización de nunca máis, o asaltamento da Adega, a reorientación da Mesa pola Normalización Lingüística ou intentar tomar o Sindicato Labrego Galego. Son parte da mesma metodoloxía. A nova esquerda deberá ser asamblearia e multipolar, pero ese frentismo político necesario debe construirse alrededor da cidadanía e dos movimentos sociales e non alrededor de partidos políticos con cotas de poder e indispensables compañeiros de viaxe dun partido vanguardia que marca a súa orientación. Se non nos sirven os partidos clásicos, non nos pode servir un frente formado por partidos clásicos. Serían como frente, non? Así que si, e esta é a miña conclusión, se un proxecto de corte socialdemócrata está abocado ao fracaso, e se a posibilidade de crear un espacio de esquerda alternativa teño as miñas dúbidas de que pode ir adiante, nos quedan outras opcións, como son as seguintes. A primeira, vertebrar un proxecto político que se desenvolva a marxen das citas electorais, ou mellor dito, onde os seus membros participen nas forzas políticas existentes, esa BNG, PSDG, Esquerda Unida, etc. Ou nos movimentos sociales, convertíndose nunha correa, non dunha forza política concreta, sino nunha correa dun país, é dicir, un colectivo político que funcione como lobby en favor do país desde a esquerda. Un segundo opción que nos queda tamén é apoiar e fortalecer os movimentos sociales con capacidade de aglutinar alrededor de sí espacios concretos fortes e independientes e con clara proxección política. Podría poñer moitos exemplos: o Sindicato Labrego Galego, o Foro de Migración, a Marcha Mundial das Mulleres, a Origalla, Amarante, e desenvolver redes transversales como a Rede Anticapitalista, a ISAP ou a Plataforma Galicia Non Se Vende.